Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero falar do significado importante de ser muller. Fareino fuxindo de machismos e feminismos. Muller, elección ou imposición? Elexiches nacer muller? Elexiches cando? Elexiches onde? Elexiches de quen? Elexiches como? Sen elección posible, naciches muller. Agora ti decides a plenitude de selo ou non. Si decides ser muller, é un privilexio, que nada nin ninguén che faga renunciar a selo. Ser muller é unha gran responsabilidade. Agora sí podes elexir procrear ou non. Se o fas, sabes que eles tampouco van a elexir. Se o fas, ten en conta que eles non elexiron. Se o fas, respecta ante todo a súa condición, sexa a que sexa. Axuda a elexir chegado o momento si fora preciso. Nunca impoñas aínda que che impuxeran. Es muller, decidiche selo. Muller, agora se podes elexir cando. Agora xa podes elexir onde. Agora xa podes elexir como. Agora xa podes elexir con quen. Tamén podes elexir atacando. Muller, xa nunca ninguén che ten que impoñer. Muller, es ti agora pola túa propia decisión. Muller, grazas por decidir ser muller. Gracias a todas as mulleres que queren ser mulleres.